Días. Hola, sí, moi bons días a todos e a todas, independientemente de que chova, son moi bons días. E vou empezar como finalizo sempre. Somos os únicos capaces de garantir o cambio, de generar ilusión. O Partido Socialista. E somos os únicos de garantir o cambio en Galicia con Leiceaga, en Madrid con Pedro. Porque, Pedro, o teu no é o noso no, o no de todos os militantes. E nunca un no ou un non foi tan positivo para España, porque non só é do 26 de junio ou do 20 de decembro, é dos últimos 5 anos de no ás políticas do Partido Popular en España e en Galicia, non ás políticas do Partido Popular. Sabemos quenes son, quen é Rajoy, quen é Feijóo e quen é Castiñeiras aquí en Lugo tamén. Sabemos quenes son e que tipo de modelo practican. E practican un modelo non de diálogo, non de pactos, que non sabémoslo facer, e o ejercemos ali donde temos opción de goberno. E sabemos facelo, a pesar de estar con cinco partidos na oposición, como no Concello de Lugo, somos quen de chegar a acuerdos e consensos polo ben de Lugo e polo ben da súa cidadanía, que é o que nos ocupa e nos preocupa. E sabemos que políticas levan a cabo o Partido Popular. E sabemos que en Lugo nos tratan como cidadáns de segunda. Tratan como cidadáns de segunda os que infartan pola tarde, os que teñen que facer a ruta do cancro, os que viven no barrio de Tinería e ven como can súas casas, os que viven no barrio da Residencia e ven como non se dota de dotacións, os que teñen tantos e tantos problemas e o Partido Popular lle dá as costas, lle dá a espalda e non mira para eles. Nós non, nós miramos para eles, miramos para todos eles, pero hoxe a nosa mirada quero centrala nos nosos maiores, eses héroes anónimos, que ademais en Lugo sabemos ben, porque son os que teñen as pensións máis baixas de toda España. E son héroes anónimos que axudan a pagar a barra de pan, que axudan a pagar a factura da luz, que axudan a pagar o aluguer, que axudan a estudiar os netos, porque o goberno lles está negando esa posibilidad. E que son os nosos maiores, os pensionistas, os grandes héroes anónimos, como decía. E o Partido Socialista vai estar aí para darlle resposta tamén aos nosos maiores. No Concello de Lugo levamos desde o ano 78 sin unha plaza pública, sin unha soa plaza pública que nos dé a Xunta de Galicia, desde o ano 78. Outra petición máis que lle temos feito ao señor Feijóo, outro non, por resposta do señor Feijóo aos lucenses, outro ninguneo máis e outra vez tratarnos como cidadáns de segunda. Pois non lle vamos a permitir e vamos a dar opción ao cambio que a partir do día 25 teremos da mao de Leiceaga, o novo e futuro presidente da Xunta de Galicia. Eu, o día 25, chamareite, felicitareite, dareiche enhoraboa, e o día 26 volverei a chamarte para recordarche todos os compromisos que temos os lucenses coa Xunta de Galicia, que xa o da máis. Que xa te tes comprometido públicamente, non comigo, sino con todos os lucenses e o que eu represento, e o faremos porque, entre outras cousas, temos moi bons candidatos e candidatas que conforman esa lista, que además hoxe nos acompañan moitos deles, aos que lles auguro un moi bo traballo e, sobre todo, moi bons resultados para Lugo e os lucenses, que é o que necesitamos, que nos traten como cidadáns de primeira, que nos traten igual que o resto dos galegos, e iso é o que vamos a facer, e non o dubido porque temos un representante, un número un. Sí, señor, somos todos españois. Somos todos españois, en Galicia somos bilingües e temos dos idiomas e temos a capacidade de decidir libremente cal del utilizamos. Os decía que vos deixo con unha gran persoa, coñecedor dos problemas de Lugo, Do Concello de Lugo, porque estuvo de concelleiro tamén moitos anos, e que os vai a defender con uñas e dentes ali donde lle toque ocupar a súa responsabilidade. Con el vos deixo, con Luís, moitas gracias. Bos días, gracias a todos por estar aquí. Gracias, Pedro, gracias, Xaquín. Vou a facer unha intervención moi breve porque non me dá máis tempo. Sabedes que me gusta moitísimo falar e que por 5 céntimos falo toda a tarde. Mirade, un apunte breve. As enquisas son como os lineais dos yogures nos supermercados. Hai moitas, e malo será que non atopemos algunha que nos guste máis que outras, pero son só enquisas. Xa veredes como o día 25 fallan e se demostra unha vez máis que estaban equivocadas porque estaban mal feitas. Mirade, onte tivemos a fortuna de ver un debate televisivo con un formato un tanto peculiar e con unha regulación un tanto peculiar por parte dos moderadores, por ser amable. Eu vin fundamentalmente dúas persoas, unha soberbia e asustada e outra soberbia e segura. A soberbia e asustada era o actual presidente da Xunta de Galicia, pero coa peor acepción do término soberbia, insultante, despectivo co resto dos candidatos que ali estaban, mentiroso. Onte, sabedes que os humanos temos certa tendencia, cando oímos algo que non nos gusta ou nos asusta, a botarnos para atrás. Hoxe pola mañá aínda estaba marcada a silueta da miña espalda no sofá cando lle oín a Feijóo decir que o 90% dos alumnos recibían axudas para os libros de texto. É mentira! É mentira! É mentira porque sabedes que pola miña profesión coñezo ben ese sector. É que non chega nin o 40% dos alumnos e ese 40% non recibe nin a metade do que costan os libros de texto. Cambiaron un modelo que funcionaba por outro igual de caro e que deixa sin servicio a máis do 60% da poboación. E ese é o gran xestor. Sabe que vai a perder. Estaba soberbio porque é a súa forma de ser. É a súa forma de ser. Soberbio, altivo e mentiroso. E pola contra, vin a unha persoa soberbia, pero esta vez sí, no mellor acepción do término, porque sabía de que estaba a falar, sabía facer propostas porque as ten cuantificadas, as ten valoradas e sabe que detrás de él hai un programa sólido, hai un programa creíble e ademais hai un programa e unha forma de gobernar que non insulta ás cidadáns. Non os insultamos, que é o que veu a facer aquí Feijóo a semana pasada en Lugo. É un insulto o que nos dixo. Non nos ten ningún respeto. É que para Feijóo a poboación de Lugo non somos ni cidadáns de segunda tan siquiera. Non necesita, cree el, facer campaña. E o que temos que facer de aquí ao domingo 25 é convencer a todos aqueles que nos queiran escoitar de que un gobernante o que non debe facer é mentir, pero moitísimo menos o que debe facer é despreciar a aqueles que o elixiron e aqueles para os que o gobernan. Esa é a realidade, o que distingue un gobernante serio e leal co seu pobo de un sectario como é o Partido Popular e o señor Feijóo. Que non nos veñan aquí en Lugo a decir que non nos veñan aquí en Lugo a decir que veñen a facer políticas sociais, que é do que se trata hoxe. Sabemos que é mentira. En Lugo cidade, o Concello de Lugo, gobernado por un socialista antes e gobernado por unha socialista ahora, foi o que fixo catro escolas de educación infantil. A oferta de educación infantil do Concello de Lugo é do Concello, non é da Xunta de Galicia, porque non é suficiente. Claro, os socialistas, como temos a tendencia a asumir responsabilidades para axudar a xente, aínda que non sexa a nosa responsabilidade, facemos escolas infantiles. Os servicios sociais son do Concello de Lugo. Os centros de día, para aquelas persoas que desgraciadamente se ven nunha circunstancia que dependen dos demais, son do Concello de Lugo. Non son da Xunta de Galicia. Son dun goberno socialista, non son dun goberno do Partido Popular. Que non veñan a insultarnos. Xa está ben. Xa está ben. E vou a rematar. Vou a rematar. Temos que botalos da Xunta de Galicia. Pero ten en conta unha cousa. Eles non están ali de ocupas. Eles están ali porque tiveron xente que os votou. Lexítimamente. E o que temos que facer nós é estar lexítimamente na Xunta de Galicia. O día 26, Xaquín, non nos van a deixar porque van a ter que recoller todos os trastos e procurar facerlle desaparecer o máximo de facturas que teñen pendentes de pagar, é dicir, o día 26 non, pero sí que vamos a ter que estar ali o día 27 mirando a ver cantas caixas de papel saen de San Caetano. Déixovos co que vai a ser con seguridade o próximo presidente da Xunta de Galicia, porque sí o quere Galicia, Xoaquín Fernández Leiceaga. Moitas grazas a todos e a todas por estar aquí. Xa levamos varios días de campaña. Pouco a pouco van definíndose, diríamos, as ofertas e as posicións de cada un, non? Tivemos a oportunidade de escoitar Alberto Núñez Feijóo prometendo algunhas cousas, que en boa medida xa fixera na última campaña electoral no 2012, pero algunhas xa as fixera no ano 2009. Prometeu que iba a conseguir as transferencias de tráfico, de inspección de traballo, de inspección pesqueira, en fin, unha serie de transferencias de competencias para a Xunta de Galicia que xa foi unha promesa do ano 2012 e que xa fora unha promesa do ano 2009. Tería que explicarnos por que non o fixo, por que non o conseguiu. Maioría absoluta de Mariano Rajoy en Madrid, Núñez Feijóo, que é a outra cara da moeda do señor Rajoy, e un home destacado do Partido Popular, e non consigue esas transferencias de competencia. É un pouco extraño. É un pouco extraño que non sexan capaz de facer o que queren facer cando teñen maioría absoluta, e é unha decisión política, non é unha decisión económica, non depende dos recursos, non depende que estemos en crise. Ahora volve a prometernos o mesmo. Volve a prometernos o mesmo, pero quero dicilo aquí en Lugo, esquécese dunha das súas grandes promesas de campaña do ano 2009. Pero temos que facer que os cidadáns de Lugo non se esquenzan. No ano 2009, Alberto Núñez Feijóo veo aquí a Lugo e dixo, a min recordoume, en fin, antes de contar o que dixo, vou dicir a quen me recorda. Me recorda o que está facendo Donald Trump na campaña electoral americana, co famoso muro de México. Vai facer un gran muro que separe México dos Estados Unidos e ademais vai conseguir que o paguen os mexicanos. Eso é a promesa de Donald Trump. Unha promesa que todo o mundo sabe, excepto quizás algúns dos seus votantes, que non vai ser verdade, que non vai ser así. Pero Núñez Feijóo veu aquí a Lugo e dixo na campaña do 2009, e como el non foi esa promesa, hai que recordarlla, hai que lembrarlla. Dixo: "Eu vou facer o AVE Lugo-Ourense, vou no pagar cos recursos da Xunta, e despois vou conseguir que o Ministerio de Fomento mo pague", igual que Donald Trump. Desa promesa. Desa promesa do ano 2009, que era un compromiso personal, o máis forte con toda a provincia, o máis forte coa cidade de Lugo, está completamente esquecido. Eso representa ben o que é Núñez Feijóo. Pero onte tivemos, como recordaba Luís, un debate, non? E no debate puidemos ver que existían dous camiños alternativos. Un é o camiño da Galicia virtual, da Arcadia feliz de Núñez Feijóo, vivindo nun mundo paralelo, nun mundo no que os demais mortais non estamos, nun mundo donde todo estaba resolto. O paro xa estaba moito mellor que cando el chegou á Xunta, esquece os datos reais, o emprego iba como un tiro, o crecimento da economía estaba permitindo facernos sei cantas cousas, unha Arcadia feliz. Galicia sería un mundo sin problemas, porque despois de 8 anos el xa resolvera todo. Ese é o mundo feliz virtual que nos promete Núñez Feijóo. E o que nos promete facer a partir de aquí é pura continuidade. Non hai ningunha proposta nova, non hai ningún proxecto. Onte foi incapaz de decir que faría se os galegos lle otorgaran outra vez a confianza, cousa, Luís, que non vai suceder. Que faría Núñez Feijóo? Despois do debate de onte, alguén ten algunha idea do que lle propuxo os galegos para os próximos 4 anos? O único que se propuxo foi el mesmo. El mesmo. Porque eso é Núñez Feijóo, un gran construtor da súa carreira personal, pero alguén que non ten ningún compromiso co país, que non ten ningún compromiso real con Galicia, por moito que presuma. Eso que é Núñez Feijóo. Construye a súa carreira personal e non construye o país. Non ten ningún proxecto. Vive nun mundo ilusorio. Non toca as rúas. Si fora a Vilalba e falara cos gandeiros, sabería dos problemas para chegar al fin de mes, sabería dos problemas que hai co precio do leite, podría enterarse que a Xunta mirou para outro lado cando todo o mundo sabía que o sistema de cotas iba a desaparecer e que iba a provocar un grave problema de desorganización do sector. Si fora a Burela e falara cos pescadores, sabería dos graves problemas que hai na pesca, das dificultades do cerco, das dificultades este ano da costeira do Bonito, porque os irlandeses se meteron con artes de arrastre e arramplaron con todo. Si fora a calquer outro lugar, si falara coa xente da rúa, sabería os problemas que hai para topar plazas nos centros de día, nas residencias, para darlle unha solución ás persoas maiores que queren vivir cando son maiores cerca de onde viviron sempre e as dificultades que hai para todo isto. Eu onte enseñeille no debate, non sei se o vichedes, unha foto dunha residencia que fomos ver hai pouco tempo, aquí próximo a Lugo, no Cádavo. Non soupo decirme nada dela. É unha residencia feita con fondos da Xunta, pero que leva parada máis de 2 anos. Pero podría ensiñarle algo parecido en Cervo, na Mariña Lucense, e podría ensiñarle moitas máis. Que fixo para os maiores nestes anos? Esos centros de día, esas residencias, por que están paradas? Eso é un bon xestor? Eso é un xestor adecuado dos fondos públicos? Facer unha inversión e logo non abrila, permitir que se vaya deteriorando co paso do tempo. E aquí en Lugo hai que decir que a Diputación Provincial, que está facendo un gran esforzo para solucionar o problema de centros de día e de residencias para os maiores, atópase con un muro de incomprensión, con un muro de rechazo a esa política. É incapaz de conseguir que concerten coa Xunta de Galicia, incapaz de conseguir que a Xunta de Galicia concerte con eles o uso das residencias, dúas delas xa acabadas e que poderían abrirse en calqueira momento. Esa é a política que ten Núñez Feijóo para tratar cos maiores. Nós temos outra política. Nós temos unha política ben diferente. Unha política que pon acento nas persoas, que pon acento nas súas necesidades, que di onde hai un problema temos que atopar unha solución. Pero atopar unha solución significa non un eslogan, non simplemente unha frase máis ou menos afortunada. Coas frases non se resolvan os problemas. Os problemas se resolven cando somos capaces de levar as nosas ideas ao DOGA, cando somos capaces de facer que as nosas ideas se convirtan en accións efectivas do goberno. Eso é o que queremos facer os socialistas para Galicia. Queremos resolver os problemas. Por eso, sabemos que un grave problema nestos momentos, un dos maiores, o segundo maior seguramente, o segundo máis importante que ten Galicia é a sanidade, que é un problema que nos afecta a todos, porque en algún momento das nosas vidas vamos a necesitar que nos traten nos hospitais, que nos trate un especialista, que nos faga unha proba diagnóstica, unha proba de rayos X, unha resonancia. E sabemos tamén que temos que esperar demasiado tempo para que isto suceda. A política de Núñez Feijóo consistiu en recortar en sanidade. Hai 1.500 profesionais sanitarios menos que cando el chegou á presidencia da Xunta. Hai 1.000 camas hospitalarias menos en Galicia que cando el chegou á presidencia da Xunta. Un 10% menos. Isto foi a súa política nestes anos. E frente a esa política, nós temos que decir que a nosa prioridade é a sanidade. Que vamos a contratar nestos 4 anos os profesionais que permitan situar ao Sergas ao nivel que estaba no ano 2009. Porque eso significa reducir as listas de espera, reducir as listas para que te fagan unha proba, para acudir ao especialista, para que te fagan unha intervención cirúrxica. E vamos facelo, ademais, reforzando a sanidade pública, evitando que te desvíen a hospitales privados, porque se trata de evitar que a sanidade sexa un negocio, poñer a sanidade ao servicio das persoas. Ese é o noso obxectivo. E outro día me recordaba Pedro, e vouno lembrar eu aquí tamén, porque é importante. O Partido Popular de Rajoy. Pero Feijóo seguiu os seus pasos, sin chistar, puxo en marcha o copago farmacéutico para os pensionistas. Un copago que fai que cada un, a hora de chegar á farmacia, con pensións pequenas, porque sabemos que en Galicia as pensións que se pagan son as máis baixas de todas as comunidades autónomas españolas en media, con esas pensións reducidas, haxa que facer frente a cantidades que en si mesmas non son cantidades excesivas, pero para que unha pequena pensión acaba sendo unha carga pouco soportable, sobre todo se, como decía Lara, desa pensión acaban tendo que vivir tamén xóvenes que dependen das pensións dos maiores para poder ter unha vida razonable. Pois nós nos comprometemos para aqueles pensionistas de menores recursos a eliminar o copago farmacéutico. Sabemos o que costa. Sabemos que costa 65 millóns de euros e que vai beneficiar a casi 650.000 persoas en Galicia. Ese é un compromiso forte, porque queremos eliminar as dificultades de acceso aos medicamentos por motivos económicos. O Partido Popular, coa reforma sanitaria de Rajoy, empezou un camiño que temos que parar, que é de convertir un dereito ás prestacións sanitarias en algo que estaba vinculado ao cumplimento de determinadas condicións, por exemplo, estar traballando ou, por exemplo, ter recursos económicos. Nós queremos que sexa accesible para todos. Vamos a eliminar, cando estemos no Goberno de Madrid, algunhas destas restriccións, pero podemos facer cousas desde Galicia, e unha destas cousas é xustamente eliminar o copago farmacéutico. Queremos tamén facer algunha cousa máis neste ámbito sanitario. Queremos restaurar, digamos, o acceso a medicamentos que durante esta época de Núñez Feijóo foron un problema para moitas familias. A vacinas para a meningite, por exemplo, que dou lugar a mortes evitables e que fixo que algúns directivos da Xunta de Galicia estén procesados nestos momentos xustamente por tomar decisións administrativas que non estaban acordes coa lei, evitando que xente que tiña dereito puidera acceder a estas medicinas e provocando algunhas mortes de rapaces que non puideron ser vacinados. Queremos evitar todo isto, porque a sanidade vai ser unha das prioridades, e a sanidade é un dereito que é máis importante cantos máis anos se teñen. Por eso, cando facemos isto, estamos falando das necesidades dos nosos maiores. Máis plazas de residencia, coa colaboración das diputacións, máis plazas de centro de día, máis e mellor atención sanitaria e unha atención sanitaria máis asequible. Isto é o que lle dicimos nós a xente de Galicia e especificamente aos nosos maiores. Onte no debate vimos un camiño da Galicia virtual que significa a mera continuidade nos recortes, unha mera profundización na situación do mercado laboral, unha escasa atención ás necesidades das persoas, un goberno insensible que ten pouco corazón, que ten pouca alma, que pensa máis nas contas de resultados, que pensa máis en cadrar as contas e en contentar a Montoro ou a Rajoy que en pensar nas necesidades dos galegos. E nós temos unha proposta alternativa e vamos a liderar ese cambio porque somos a garantía do cambio. Temos a proposta centrada nas persoas, nas súas necesidades, centrada en satisfacer as necesidades de aqueles que máis sufren, que máis o necesitan, en reforzar os servicios públicos básicos, en fomentar o emprego dos xóvenes e o retorno de aqueles que tuveron que marchar ao exterior e poden crear aquí riqueza, porque son persoas que están, en fin, na fronteira da experimentación, na fronteira do coñecemento. Queremos unha Galicia máis viva, máis moderna, máis sólida. Temos un proxecto de país serio, creíble, solvente, e podemos leválo a cabo, porque temos a mellor xente. Outro día en Burela o alcalde xa me iba elixindo conselleiros entre a xente que estaba por ali. E efectivamente, temos moita capacidade, porque temos moita xente posible para esos postos. Hai outras ofertas políticas, outros partidos políticos, que teñen ideas, teñen eslogans, pero despois que non saben como leválas a cabo, non teñen proxectos verificables e non teñen xente con experiencia de xestión, con capacidade, con solidez, como para levar esos proxectos adiante. Nós temos o proxecto e temos a xente necesaria para poder leválos adiante. Por eso decimos que a garantía do cambio é o Partido Socialista. E deixo xa co compañeiro Pedro Sánchez, que está estes días facendo un gran esforzo por acompañarnos en Galicia, reforzando a nosa campaña para intentar mobilizar canto máis mellor aqueles que se sinten socialistas e que teñen que ir a votar o día 25. Pedro. Buenos días. Buenos días. Gracias, Lugo. Gracias, vecinos y vecinas de Lugo. Gracias, compañeros y compañeras. Gracias, alcaldesa. Gracias, Lara. Me invitaba a las fiestas de San Froilán. Vine aquí hace ya unos cuantos años, más joven, y bueno, alcaldesa, si puedo, me comprometo a venir a las fiestas de San Froilán a partir del 4 de octubre. Y ojalá sea, porque así lo deseen y lo hagan posible el próximo 25 de septiembre los gallegos y las gallegas, con Xaquín como presidente de la Xunta. Gracias, Lara, porque me decía ella, y es importante, algunas veces hay, sobre todo entre la gente joven, se piensa que da igual que gobierne el Partido Socialista que gobierne el Partido Popular. Eso lo hemos escuchado en muchas ocasiones, pero no es cierto, no es cierto. Allí donde gobernamos los socialistas, porque somos un partido eminentemente municipalista, somos un partido que abre cosas que el Partido Popular cierra cuando gobierna. Nosotros abrimos comedores escolares, comedores sociales, que la derecha cierra cuando gobierna. Nosotros abrimos escuelas infantiles que la derecha cierra cuando gobierna. Nosotros abrimos centros de salud que la derecha cierra cuando gobierna. Nosotros, aquí en Lugo, me lo decía antes Lara, la alcaldesa, somos, gracias al esfuerzo de la alcaldía y gracias también al esfuerzo de muchos lucenses, sois el primer ayuntamiento de Galicia en inversión en servicios sociales. No es lo mismo que gobierne el Partido Popular a que lo haga el Partido Socialista. No es lo mismo. Y digo esto porque habréis visto que cuando empieza la campaña electoral ya empiezan las encuestas. Esas encuestas que siempre aciertan, ¿no? Son encuestas que siempre aciertan. Nadie luego pide responsabilidades a las empresas demoscópicas, pero el hecho cierto es que hay determinados partidos políticos, determinados proyectos políticos que dicen a los gallegos y gallegas: da igual que vayáis a votar porque ya sabemos quién va a ganar. Y los socialistas, que sabemos que las cosas no se regalan, que el futuro no está escrito y que en democracia siempre se escribe con el voto de la ciudadanía, yo os animo a que vayáis a votar el próximo 25 de septiembre y que pongáis fin al gobierno de Mariano Rajoy y de Feijóo, y que Xaquín sea el próximo presidente de la Xunta de Galicia. Porque es verdad, antes lo decía Xaquín y es cierto, yo no vi el debate, pero lo seguí por las redes sociales y estuve hablando también con compañeros y compañeras que vieron el debate ayer. Al final, ¿qué supone votar al Partido Popular? Supone votar a una organización que ofrece para Galicia 4 años más de lo que ha venido haciendo durante estos últimos 8 años, que es absolutamente nada. Feijóo, en el fondo, es aquel que practica la política de los brazos cruzados ante los problemas de los gallegos, que es precisamente la política que le enseñó su maestro Mariano Rajoy. Y la única papeleta el próximo 25 de septiembre que garantiza el cambio y que ese cambio tenga un gobierno posible y un gobierno seguro es la papeleta del Partido Socialista. Solamente Xaquín, solamente el Partido Socialista va a sacar a Galicia de la parálisis y va a ofrecer nuevas respuestas a los desafíos que siempre ha tenido Galicia: la despoblación, el desequilibrio territorial, la desigualdad, el desempleo y la desconfianza con un partido político, el Partido Popular, que no responde con contundencia ante los casos de corrupción, como por cierto ayer vimos a Feijóo en el debate, que no supo qué decir, salvo el y tú más, cuando se le incriminaba y se le decía qué iba a hacer para responder ante los casos de corrupción que se están viendo en el Partido Popular de Galicia. ¿O es que hay que recordar de nuevo al presidente de la Diputación de Ourense, Baltar? Por eso, amigos y amigas, no es lo mismo que gobierne el Partido Popular a que gobierne el Partido Socialista. Nosotros somos el Partido Socialista. Somos socialdemócratas. Nosotros no somos un conglomerado de siglas que representan un sumatorio simplemente para esconder la presencia de Pablo Iglesias y de Podemos. Nosotros somos socialistas. Y allí donde en Galicia está gobernando el Partido Socialista, apoyado por otras formaciones políticas, está demostrando que somos gobiernos que podemos responder a los problemas de la ciudadanía. Por eso, amigos y amigas, yo creo que aquellos que quieran cambiar, aquellos que quieran gobernar ese cambio, tienen, y os pido que votéis al Partido Socialista de Galicia. En el fondo, el cambio es como una nave, y el rumbo tiene que ser el progreso y la justicia social, y el timón de esa nave es el Partido Socialista de Galicia. Así de sencillo. Tenéis que poner fin, tenemos la oportunidad el próximo 25 de septiembre de que Feijóo pase a ser un mal recuerdo para los gallegos y las gallegas. Y mirad, yo que tengo, se lo decía antes a Xaquín y a Lara, ¿no?, la oportunidad de hablar con muchos dirigentes territoriales y contrastar opiniones con muchos vecinos y vecinas de todas las partes de España, me sorprende mucho que Feijóo diga que aquí poco menos que son como una isla, que no hacen otra cosa o que hacen cosas muy distintas a lo que hace el Partido Popular en otros lugares, pero no es cierto. En otros lugares, como aquí en Galicia, donde gobierna el Partido Popular, hay recortes, hay corrupción y hay mentiras. Mentiras. ¿Os acordáis? Bueno, si es que el Partido Popular lo que ha hecho es de la mentira su forma habitual de hacer política, ¿no? ¿Cómo llamó Rajoy a su reforma laboral? Lo llamó una reforma para garantizar la estabilidad en el empleo. Bueno, ¿la realidad cuál es? 9 de cada 10 contratos que se firman en este país son contratos temporales. Y más de la mitad son contratos que duran menos de 2 meses. Muchos de ellos son contratos que duran solamente una semana. ¿Cómo llamó Mariano Rajoy a esa subida de impuestos que dijo que no iba a hacer cuando ganó las elecciones en el año 2011? Lo llamó recargo temporal de solidaridad. Pero han sido más de 12.000 millones de euros la subida de impuestos a la clase media y trabajadora fundamentalmente durante estos últimos 4 años y medio. ¿Cómo llamó, amigos y amigas, a su injusta amnistía fiscal, sobre todo hecha para blanquear el dinero negro de muchísimos compañeros del Partido Popular como Bárcenas? ¿Cómo lo llamó? Lo llamó regularización de activos ocultos. ¿Y cómo ha llamado al dedazo de Soria Rajoy y todo el Partido Popular? Un concurso público. Tenemos que desterrar de la vida política española y gallega la mentira y por eso el Partido Popular tiene que perder las elecciones en Galicia. Claro, ¿qué es lo que pasa? ¿Qué es lo que estamos viendo en la política gallega y española? Lo que estamos viendo es a un Rajoy que lo que más le interesa, lo único que le interesa es su sillón. Y en eso coincide con Feijóo, ¿eh? Porque Feijóo también piensa en el sillón de Rajoy. Claro. El Partido Socialista tiene un proyecto claro. El Partido Socialista, su proyecto se llama España. El proyecto de Xaquín se llama Galicia. Y el proyecto de Feijóo se llama Madrid. Así que el próximo 25 de septiembre vamos a prejubilar a Feijóo mandándole a la oposición. Eso es lo que tenemos que hacer el próximo día 25 de septiembre. Sí, porque Galicia necesita un presidente y un gobierno que defienda los intereses de los gallegos y las gallegas, no que anteponga los intereses de Rajoy a los derechos de los gallegos y las gallegas. ¿Qué dijo Feijóo cuando impuso la reforma laboral Mariano Rajoy? ¿Qué dijo Feijóo cuando se paralizaron las infraestructuras que merece y necesita y demanda la sociedad gallega? ¿Qué dijo Feijóo cuando abandonó al sector lácteo, al sector ganadero o al sector pesquero gallego? ¿Qué dijo Feijóo ante los casos de corrupción que azotan al Partido Popular en todos los puntos de España? Hoy hemos conocido también la imputación de Rita Barberá. ¿Y van cuántos? ¿Qué razones necesitan aquellos partidos que se presentaron el pasado 20 de diciembre y el pasado 26 de junio diciendo que iban a cambiar la vida política en España, que iban a regenerar la democracia en nuestro país para dejar atrás los vetos y poner en marcha un gobierno regeneracionista y de cambio que ponga fin a Mariano Rajoy en este país? ¿Qué razones necesitan? Ninguna. Ninguna. Mirad, amigos y amigas, habréis visto la derecha bastante disgustada con el Partido Socialista y conmigo también, ¿no? Rajoy me echa la culpa de todos los males, ¿no? Y mirad, yo el otro día lo dije con Xaquín en un acto, ¿no? No es una cuestión de que nosotros tengamos como adversario a Mariano Rajoy. El adversario del Partido Popular, o mejor dicho, el adversario del Partido Socialista no tiene nombres y apellidos. El adversario del Partido Socialista es la corrupción, es la desigualdad, es el desempleo. Y por eso votamos, votaremos siempre no a Mariano Rajoy como candidato a la presidencia del Gobierno. Y se habla mucho de las responsabilidades, ¿no? Oye, no, es que tenemos que ser responsables. Bueno, hablemos de responsabilidades, tenemos que hablar de responsabilidades. ¿Cuál es la responsabilidad del Partido Socialista? La responsabilidad del Partido Socialista el pasado 26 de junio fue reconocer la victoria del Partido Popular e instar a Mariano Rajoy a intentar articular una mayoría que le permitiera gobernar este país. No criticamos ninguna de las reuniones que tuvo, hasta incluso con partidos independentistas catalanes. No criticamos el que se tirara 2 meses diciendo que iba, venía, que negociaba con este y con aquel para intentar articular esa mayoría que le permitiera gobernar. No criticamos tampoco el formato de debate de investidura que criticó cuando yo me presenté la pasada legislatura. No criticamos absolutamente nada. Hemos sido respetuosos con los tiempos de Mariano Rajoy, que ya sabemos todos que son muy dilatados. Pero no hicimos nada. Hemos sido respetuosos. Pero la responsabilidad del Partido Socialista, amigos y amigas, no es reforzar aquello que hemos venido a combatir. La responsabilidad del Partido Socialista no es apoyar aquello que hemos venido a cambiar. La responsabilidad del Partido Socialista es con nuestros votantes, con los votantes de izquierdas que confiaron en el Partido Socialista para poner fin al gobierno de Mariano Rajoy. Esa es la responsabilidad del Partido Socialista. Y la responsabilidad del Partido Popular, ¿cuál es? Mirad, yo os voy a hacer una pequeña reflexión que me parece muy importante, porque durante estos últimos 37 años de historia de la democracia, si echamos la vista atrás, y aquí veo votantes veteranos, sabréis muy bien que en estos 37 años de democracia prácticamente han sido contadas las ocasiones que ha habido gobiernos de mayoría absoluta. Felipe González, José Luis Rodríguez Zapatero, José María Aznar, siempre fueron presidentes que tuvieron en la mayoría de las ocasiones que intentar formar gobierno con otras formaciones políticas. Por tanto, ¿cuál es la singularidad del momento político que vivimos? No que el principal partido de la oposición tenga que abstenerse y, en consecuencia, traicionar la palabra dada a sus votantes. No, no, no. Lo que estamos viviendo, y este es el hecho inédito, insólito, desde que Rajoy es el presidente del Partido Popular, es que la primera fuerza política en este país, por primera vez en la historia de la democracia, es incapaz de articular una mayoría que le permita gobernar este país. Y esa responsabilidad de Rajoy, no del Partido Socialista, es la responsabilidad de Mariano Rajoy. Y luego están los nuevos, ¿no? Los Iglesias y Rivera, Rivera e Iglesias, que antes del 20 de diciembre se llevaban muy bien y después del 20 de diciembre yo no sé qué les ha pasado, que decían que iban a cambiar la política y con sus vetos lo que están haciendo es bloquear ese cambio. Que decían que iban a regenerar la vida democrática en este país y con sus vetos están bloqueando la regeneración democrática en este país. Mirad, yo les digo, tanto a Iglesias como a Rivera, yo sé que el camino del cambio es difícil, porque exige de la cesión, de la renuncia, del entendimiento entre tres partidos políticos, el Partido Socialista, Podemos y Ciudadanos. Pero yo les insto, les pido a que emprendamos el camino juntos del cambio, porque son muchas cosas las que podemos cambiar para bien de la mayoría social de este país. Así que se dejen atrás de los vetos y que empecemos a trabajar juntos para cambiar este país y poner fin al gobierno de Mariano Rajoy. Eso es lo que les pido públicamente. Así que es cierto que España necesita un gobierno, sí. Es cierto que España necesita un gobierno con urgencia también. Pero más cierto aún es que el gobierno que necesita España es un gobierno limpio, es un gobierno dialogante, es un gobierno creíble y es un gobierno, sobre todo, social, el que necesita nuestro país. Y por eso va a trabajar el Partido Socialista Obrero Español. Así que, amigos y amigas, como os decía al principio, el futuro no está escrito. Habrá muchas encuestas de aquí al 25 de septiembre. Xaquín, yo te lo digo por experiencia. A mí, en fin, me previeron Todo tipo de desgracias al Partido Socialista en las elecciones del 20 de diciembre y del 26 de junio. Y aquí estamos. Somos útiles, somos necesarios, somos centrales en el sistema político español. Y yo os digo, gallegos y gallegas, si queréis cambiar, si queréis poner fin a un mal gobierno y queréis poner fin a la parálisis en Galicia, la única papeleta que os vale es la papeleta del Partido Socialista y el único presidente que vale es Xaquín. Así que ánimo y a ganar las elecciones. Un abrazo, Lugo.